Ola, moi boas noites e benvidos unha semana máis a Hoxe por Ti, o programa social de Popular Televisión Galicia. Neste espazo tendes a oportunidade cada mércores de coñecer a actualidade social de Galicia e as iniciativas solidarias que se desenvolven na nosa comunidade. Hoxe comezamos o programa achegándonos a unha ONG que ven de cumprir 40 anos de axuda humanitaria. Trátase de Médicos Sen Fronteiras, que conmemorando a súa cuarta década quere reivindicar a imparcialidade e a independencia de axuda en situacións de emerxencia. E da axuda humanitaria á formación profesional, visitamos o albergue Xoán 23 de Transeúntes para coñecer os cursos formativos que nel se desenvolven, xornadas orientadas a mellorar as competencias dos usuarios do albergue para que estes poidan insertarse no mundo laboral. E finalmente falaremos de comercio xusto. Farémolo a través da cooperativa Xsol, que ven de abrir a súa segunda tenda na nave 7 da Praza de Abastos de Santiago de Compostela. Estes serán os nosos temas de hoxe. Vémolos no sumario. Médicos Sen Fronteiras cumpre 40 anos e con eles quere pedir que a axuda humanitaria se desligue dos intereses políticos. Dende 1971, a organización desenvolveu proxectos médico-humanitarios en lugares en situacións de conflito. O albergue Xoán 23 acolle a persoas sen teito ofrecéndolles resguardo nocturno, atención diurna e hixiene. Pero ademais proxecta cursos formativos para que melloren as súas competencias de cara á inserción sociolaboral. A nave 7 da Praza de Abastos de Santiago estase a converter nun espazo de consumo responsable. A última incorporación foi a tenda de comercio xusto da cooperativa Xsol, onde se poden atopar alimentos producidos en condicións dignas. Nunca antes a acción humanitaria imparcial e independiente empregárase tanto no discurso político e nas estrategias militares, nin nunca fora tan manipulada como instrumento ao servizo da propaganda. Con motivo do seu 40 aniversario, Médicos Sen Fronteiras recorda que esta preocupante tendencia está a poñer obstáculos ao acceso da axuda urxente ás poboacións en escenarios de conflito. La independencia de la acción humanitaria es fundamental. Es la garantía de que quienes más necesitan, quienes más sufren, recibirán más ayuda. La acción humanitaria independiente solo es realmente posible cuando, primero, se puede hacer una evaluación completamente independiente de las necesidades de las víctimas o de las personas que necesitan. Segundo, se puede proveer la ayuda humanitaria directamente a las víctimas. Y tercero, se puede hacer una valoración posterior de la distribución que asegure que ha llegado y que ha tenido un impacto, y sobre todo tiene que ser independiente financieramente. Solo la acción humanitaria financiada con la contribución de múltiples socios y donadores es auténticamente independiente. Médicos Sen Fronteiras naceu en 1971 da man dun grupo de médicos e xornalistas que quedaron desencantados coa mala resposta humanitaria que se deu no xenocidio de Biafra e nas inundacións da actual Bangladesh. Foi entón en plena Guerra Fría cando comezaron a defender unha acción médica independente dos intereses xeopolíticos. Nas primeiras intervencións de Médicos Sen Fronteiras, a organización atendeu a poboacións civís afectadas por conflitos bélicos. A estas seguiron as outras grandes crises como Somalia, Ruanda, a República Democrática do Congo ou Afganistán. Afganistán ha sido una constante en la intervención de Médicos Sin Fronteras desde los años 80, desde que los equipos cruzaron clandestinamente la frontera para prestar atención médica a civiles en zonas aisladas. Entonces, como ahora, el conflicto afgano estaba enmarcado en un conflicto más global, en su momento en la Guerra Fría, ahora en la guerra contra el terrorismo. En estos entornos altamente politizados, la manipulación de la ayuda humanitaria obstaculiza su despliegue y perjudica su eficiencia, ya que el acceso a las poblaciones se construye sobre la confianza que se hace con las poblaciones y con las partes enfrentadas. Máis da metade dos proxectos de Médicos Sen Fronteiras desenvólvense en escenarios de conflicto, posconflicto ou alta inestabilidade. E tristemente a ONG está a constatar que o espazo para axuda humanitaria independente estáse a reducir perigosamente.
Yo creo que en un lugar donde la independencia y la neutralidad ha sido crítica, ha sido la intervención en Afganistán durante toda la época de los años 2000, y ahora también cuando hemos vuelto a Afganistán después del incidente de Bagdís. Creo que se está demostrando que esos principios son extremadamente válidos para trabajar en zonas de conflicto donde realmente la ayuda humanitaria tiene que demostrar que no elige bandos. Nos seus 40 anos de existencia, Médicos Sen Fronteiras buscou constantemente formas de mellorar a súa acción médica. As intervencións da ONG cubriron dende a atención primaria de saúde a proxectos verticais sobre enfermidades epidémicas, traballando na investigación médica e no desenvolvemento de novos tratamentos e métodos de diagnóstico. Yo creo que en los últimos 40 años de acción médico-humanitaria de Médicos Sin Fronteras, lo más importante ha sido el poder lograr que muchísimos pacientes tengan acceso tanto a diagnóstico como tratamiento. El diagnóstico descentralizado, las pruebas rápidas, los tratamientos accesibles a nivel de costos y a nivel de acceso geográfico o territorial en países de conflicto donde no llegaba nadie, y nosotros hemos podido lograr todo esto en pacientes que sufrían de enfermedades muy difíciles de diagnosticar y tratar. Enfermedades como el SIDA, tuberculosis, malaria, enfermedades olvidadas, muy olvidadas como la enfermedad del sueño, la enfermedad de Chagas o el Calazar. Hay muchísimas otras patologías que estamos tratando y que es posible por nuestra proximidad a estos pacientes y por nuestra capacidad médico-logística. Médicos Sen Fronteiras é unha organización de axuda médico-humanitaria en emerxencias, polo que a súa intervención debe ser o máis inmediata posible. Coa fin de mellorar a súa resposta, a organización dispón de 2 centrais loxísticas en Burdeos e en Bruselas, con toneladas de materiais permanentemente preparados para ser enviados a onde sexa necesario. Sobre todo en la última década, Médicos Sin Fronteras se ha posicionado como la organización de referencia en lo que se refiere a respuesta a emergencias en catástrofes humanitarias. Creo que conflictos como Darfur, como Congo, Afganistán, Somalia y grandes epidemias como el cólera de Haití o el cólera de Angola han hecho que Médicos Sin Fronteras sea sin duda la organización de referencia, y creo que consolidan el camino a seguir en los próximos años en el sentido de estar presentes cada vez con más fuerza y más intensidad en este tipo de conflictos, afrontando los retos que intrínsecamente estas situaciones nos proponen, y continuar con el valor añadido que claramente Médicos Sin Fronteras tiene como organización en este tipo de contextos. Pero se Médicos Sen Fronteiras pode realizar a súa labor tal e como o fai é grazas ao apoio da súa base social. Actualmente a organización conta con máis de 5 millóns de socios e colaboradores en todo o mundo, que garanten que o 90% dos fondos da organización sexan de orixe privada. Médicos Sen Fronteiras sentiu sempre unha gran confianza por parte dos seus socios, que están a ofrecer o seu apoio mesmo nos momentos de crise. Creo que hay varios motivos que explican la alta reputación que tenemos. Bueno, de entrada, la labor que realizamos en el terreno, la labor médico y humanitaria, cuya finalidad es totalmente incontestable, y la profesionalidad, la entrega y el compromiso de nuestros equipos en el terreno, que es muy bien valorada por los socios, por los donantes y por la sociedad en general. Con todo este traballo tras de sí, Médicos Sen Fronteiras ven de cumprir a súa 4ª década, 40 anos de dedicación humanitaria e de auxilio inmediato, independiente e profesional a poboacións en situación de necesidade.
O albergue Xoán 23 en Santiago de Compostela é unha obra social e solidaria que naceu como iniciativa da Orde dos Franciscanos. O seu fin é proporcionarlle aos máis desfavorecidos os medios que precisan para defenderse no seu día a día. Acollida nocturna, atención diurna, hixiene e roupa son algúns dos servizos que se ofrecen neste centro, mais un dos piares básicos da filosofía de Xoán 23 atópase na formación dos seus usuarios. O que intentamos un pouquiño é que a xente esta que temos no albergue teña formación. É dicir, ve moita xente que o mellor si está preparada, pero faltalle certas cousas para empezar a traballar. Que estamos nunha época moi complicada de encontrar traballo, entonces eu creo que desde aquí, a iniciativa que puxemos é intentar formalos. Informática, mozo de almacén, agricultura ecolóxica ou manualidades son algúns dos cursos que se imparten no albergue Xoán 23. Os seus beneficiarios son transeúntes ou persoas en teito, para os cales a formación ofrece un gran abano de oportunidades. Os cursos que temos, claro, primeiro insertalos socialmente porque vemos que hai unha carencia moi grande, pero ahora tamén hai un grupo de xente que se está quedando na rúa por este tema de crisis. E esta xente, hai xente que non necesita tantos apoios, sino si integrarse ao mundo laboral e que o facemos mediante formación. Lo que buscamos es trabajo para esta gente, que en muchos casos están viviendo en la propia calle, no tienen dónde vivir, no tienen dónde dormir, no tienen dónde comer. Bueno, es realmente penoso. Enma imparte cursos de cociña no albergue Xoán 23. Agora estivo a ensinar a un grupo de 10 alumnos os segredos da arte culinaria, achegándolles os coñecementos e prácticas necesarios para poder desenvolver esta profesión no mundo da hostelaría. Lo que tratamos de hacer es, en este caso, impartirles un curso de cocina, porque en la hostelería pensamos que se les puede aprovechar algo de ellos, porque aunque vienen de otro campo, pues la hostelería se les da bien y aprenden bastante en la cocina, preguntan, entonces es una posibilidad de encontrarles trabajo. Dentro de todo el abanico que tenemos ahora mismo de trabajo, es el que pensamos que sí hay trabajo. De hecho, en este verano hemos colocado gente contratada y que se quedó ahora fija, pero gente que vivía en la dársena de Xoán 23, te hablo. Todas as clases que se imparten no albergue Xoán 23 teñen como finalidade a formación teórica e práctica dos seus alumnos, mais o centro tenta sempre ir un pouco máis alá e traballar cuestións como a autoestima ou o cuidado persoal. Tenemos que trabajar muchísimo con esta gente. Primero, tienes que trabajar con su apariencia personal, con su imagen, con su estatus, con todo. Es como si empezaras a recuperar algo que decías, bueno, esto valdrá, no valdrá. Sí, al final consigues que valga. E ante este tipo de iniciativas, a resposta sempre é moi positiva. Han respondido bien en clase, han respondido bien aquí en nuestra cocina y han respondido bien en las empresas. Han estado contentos con ellos y ellos con las empresas encantados, pues claro, los han tratado bien, han cambiado de imagen, verse con su uniforme, su gorrito, pues eso les animaba ya mucho aquí en la cocina. Na súa oferta de servizos, o albergue Xoán 23 está sempre atento ás necesidades dos seus usuarios, aproveitando as posibilidades que ofrece o entorno para potenciar as súas capacidades. Un exemplo disto é o obradoiro de lixado e pintura. Foi unha iniciativa que tuvemos ahora fai un mes ou dous, que sería un pouco ter o mantemento do centro. Como? Eles utilízano, eles que axuden a mantelo. Pois sabe arreglar bombillas, pois veña, pois facemos isto e montamos un taller para isto para que lle enseñe aos outros, pois outro. E son os típicos manitas, porque aquí hai moitísima xente que manitas, que sabe facer mil cousas, pero que por vagancia ou por pereza ou porque non se lle di, pois venga, pois anímate, pois hai que hacerlo, pois non os fai. E un poquinho neste taller estamos enganchando así a xente, pero bueno, esperamos que vayan dando resultados. E todos estes proxectos son posibles grazas á axuda inestimable dun amplo grupo de voluntarios que aportan a cada actividade ilusión, ganas e empeño.
Bichedes as hadas, entonces as hadas son feitas por un grupo de voluntarias e estas hadas son unha maneira de que os usuarios se vayan enganchando día a día e son unha maneira de que a xente non este por aí tirada na rúa, sino aprendendo a facer algo que lle influe el positivamente, saber que ten que facer algo e que non pode estar por aí todo o día vagueando e logo está reunido con esa xente, con esas persoas, vai falando das súas cousas, o sea, é un pouco un apoio psicosocial. Manu é un perfecto exemplo de superación. El comezou a frecuentar o albergue e a aproveitar nel as súas capacidades artísticas, encargándose, por exemplo, do deseño gráfico da revista Trotamundos. Diversos artículos de viajes, por ejemplo, cuentos, cómics, eventos que ocurrieron en Santiago, lo de el Día de Santiago. Una página donde se pueden ver, o sea, direcciones web, que consideramos que pueden ser interesantes para los lectores y tal, ¿no? Pues una revista como cualquiera, solo que hecha por nosotros. Este mes a revista celebra o seu primeiro aniversario, logrando reunir e transmitir durante un ano as inquedanzas de toda a xente que nela participa. Ya llevamos con esta 7 y camino de hacer la 8, ¿quién le iba a decir? 1 año y 2 meses. Cuando parecía un sueño, pues se hizo realidad. E con este, os soños de aqueles que buscan unha vida máis digna poden achegarse un pouquiño máis á realidade grazas ao albergue Xoán 23. A través dos seus servizos, dos cursos formativos e da acollida que se ofrece neste centro, Xoán 23 traballa para que aqueles que non teñen nada poidan dar un pasiño adiante. Mercar con cabeza é ser un bo consumidor. O comercio xusto, a agricultura ecolóxica e o consumo responsable son os piares sobre os que traballa a cooperativa Equisol, unha entidade nacida fai apenas ano e medio que pon todo o seu empeño na promoción dun mercado máis xusto. Somos 3 chicas que estábamos no paro, as 3 resolvemos salir do paro, formar unha cooperativa. Nos ajudou muito o GACOTA, que é a União de Cooperativas de Trabalho Associado. Nós fomos a informar ali e nos ajudaram muito com a documentação para formar uma cooperativa. O 22 de abril de 2010 abría as súas portas a primeira tenda de Equisol en Santiago de Compostela. Mais un ano despois, a cooperativa decidiu ampliar a súa presenza na cidade e elixiu a Praza de Abastos como emprazamento para a súa nova tenda. De momento, como nós abrimos o 29 de julho, de momento vêm muitos estrangeiros. Como na Praça de Abastos é muito conhecida e entram muitos grupos de estrangeiros, normalmente o nosso cliente agora, de momento, são estrangeiros porque sabem o que em Europa o comércio justo está mais difundido. Mas aqui em Espanha também já empieza a conhecer. Sim. Dar a coñecer o comercio xusto. Este é un dos principais obxectivos da cooperativa Equisol, que non só achega aos consumidores este tipo de produtos, senón que se preocupa por fomentar a equidade no intercambio comercial. É un movimento social entre produtores, comerciantes, os que nos traem os produtos de países como América Latina, África e Índia, e com os consumidores responsáveis. Significa que fazemos um comércio mais democrático, mais equitativo, desde o princípio, desde a produção ao consumidor, ao final. A defensa dunhas condicións de traballo xustas, o respeto polo medio ambiente ou a redución da cadea de intermediarios son algúns dos principios nos que se basea o comercio xusto. Para iso, as cooperativas como Equisol traballan man a man con ONGs que establecen contacto cos produtores do sur. As nossas importadoras são ONGs que têm projetos em América Latina, em África e em Índia.
Os produtos do comércio justo vêm de cooperativas ou de associações desses países. Então, as ONGs traem os produtos dessas cooperativas e distribuem aqui em Europa às tendas do comércio justo. Así, os consumidores europeos temos a posibilidade de mercar múltiples produtos do sur coa garantía de que foron producidos nunhas condicións dignas. O que máis vendemos é o café, o açúcar de caña, vendemos moi ben o cacao, os chocolates. Son pequenas cooperativas da América Latina, de África tamén e de Índia. Tamén temos produtos de artesanía que vêm tamén desses países, de pequenos produtores, de cooperativas e de asociacións. Mais para levar a cabo un consumo responsable non é preciso necesariamente adquirir produtos do sur, senón que tamén é posible realizar comercio xusto con produtos autóctonos. A clave está en ter conciencia do que se merca. Eu creo que cada vez máis o comércio justo é máis conhecido. Eu acho que a gente entende a filosofia não é benefício, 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 é dar a conhecer pequenas cooperativas de produtores de fora e também produtores daqui, porque nós temos mel de Galícia, o vinho ecológico de Galícia, temos o leite de Galícia. Então, também comércio justo não só nos países da América Latina, de África ou de Índia, mas também daqui da Espanha. Ecogaliza é un exemplo de comercio responsable con produtos autóctonos. A única carnicería ecolóxica que posúe en Santiago de Compostela atópase tamén na Praza de Abastos, a carón da nova tenda de Equisol. Ecogaliza é unha tienda ecolóxica, simplemente. Iniciamos o máis mano, iniciámoslo hai 4 anos, empezamos a poñer así pouquiñas cousas, pastas, arroces, yogures, queixos, empezamos a ampliar un poquinho máis, agora temos viños, depois poñemos a carnicería, que hai carne de ternera, hai polo, que ven de Villalba, ecológico, e depois temos carne de cerdo, que ven de Segovia, aquí en Galicia de momento non é ecológico. Aquí máis ben é carnicería, pero temos un pouquiño de todo. A carnicería consiste en que non teñen os animales están sueltos hasta a hora do sacrificio, están casnais, non teñen nin hormonas de crecimiento, nin teñen tratamientos químicos, nin nada de nada, non lle botan nada de tratamiento. Grazas á presenza destas tendas, a nave 7 da Praza de Abastos estáse a converter nun espazo de consumo responsable. A promoción desta práctica é un dos obxectivos principais destas entidades, para o cal desenvolven orixinais iniciativas nas que colaboran conxuntamente. Desde que abrimos aqui na Praça de Abastos, temos aqui, non é só unha tenda, temos aqui um chefe, um cozinheiro, que se chama Alex Pereira, que nos faz umas degustações uma vez ao mês, aqui normalmente são os sábados, de tapas de comércio justo e da agricultura ecológica. Buscamos colaboração aqui aos nossos vizinhos, à Casa da Queia da Horta Ecológica, buscamos também colaboração com a Ecogaliza, buscamos colaboração com o Cura, porque nos apoiam muito. Conhecer produtos como a quinoa, como a soja, como o cuscuz, que normalmente a gente não come, pero que vem da Índia, do Paquistão, da América Latina. São produtos que normalmente não comemos aqui na Europa. Normalmente a xente que proba volve, porque non lle fai agua na sartén, ten un sabor distinto, máis natural. Sí, normalmente o cliente que ven volve outra vez. Esperamos que a cooperativa Equisol siga medrando no seu proxecto de conseguir un mercado máis xusto. Se che gustaron as nosas reportaxes ou queres facernos chegar as túas impresións sobre o programa, en Hoxe por Ti estamos abertos ás túas aportacións. Podes escribirnos ben o enderezo electrónico que aparece na pantalla ou ben buscarnos na rede a través de Facebook. Alí poderás ver todas as novidades do programa e seguir os lugares que estamos a visitar.
Por outra banda, se participas nalgúnha iniciativa solidaria e queres dala a coñecer, non dubides tampouco en poñerte en contacto connosco. A semana que ven volveremos con máis novas e máis contidos. Visitaremos, por exemplo, o Refuxio de Animais de Porriño, un lugar onde se acollen e coidan animais ata que alguén os apadrina ou os adopta. Este será un dos nosos próximos temas, pero por suposto haberá moitos máis. Se queres coñecelos, agardámoste o mércores ás 10:15 en Popular Televisión Galicia. Hoxe por ti.